O Concello de Ribadumia, coa colaboración do CRADE Ribadumia e o Colexio Julia Becerra, organizou a terceira exhibición de deportes da vila. Máis de 400 nenos e nenas de idades entre os 3 e os 7 anos gozaron dunha clase de iniciación en 8 modalidades deportivas. Unha aposta do Concello para formar en valores aos máis pequenos a través do deporte. Bueno, a verdade é que o Concello de Ribadumia sempre apostou polo deporte, consideramos que o deporte é algo moi importante, é fundamental na sociedade na que vivimos, e hoxe, bueno, pois ter aquí aos máis pequenos, pois eu creo que é motivo de satisfacción, porque eu creo que é por aquí precisamente por onde hai que empezar. A exhibición tamén serviu para dar a coñecer aos máis pequenos deportes menos populares. Precisamente agradecer a todos estes monitores que están facendo hoxe un esforzo por estar aquí e por enseñarnos todos estes deportes, quizáis menos coñecidos, pero que son tan importantes como calquer deporte que ao mellor pois ten máis masas, digamos, non? Ou que máis veciños pois están dedicando a elo. Na xornada formaban parte 8 disciplinas deportivas: fútbol, tenis, tenis de mesa, pole dance, baloncesto, yoga, capoeira e atletismo. Os nenos e nenas repartíanse entre os diferentes deportes en quendas de 15 minutos. Pois aproximadamente 15 minutos cada deporte. Van pasando os grupos por nós e explicamos ou lle enseñamos un pouquiño o deporte que practicamos durante 15 minutos. Entonces, o deporte é unha base moi importante, unha fonte de saúde, e aparte ten unha disciplina, ten uns valores, é moi importante para a vida, sobre todo dos rapaces. Os nenos e as nenas gozaron dunha xornada na que probaron e aprenderon as diferentes particularidades de cada disciplina deportiva, unha festa do deporte a que se sumaron os membros do equipo de goberno, incluído o alcalde.